O Salnés é a comarca máis turística de Galicia. Nos seus 9 concellos hai tantos hotéis como nas provincias de Ourense e Lugo. Coñecedoras da importancia deste sector para a economía da zona, a Mancomunidade do Salnés impulsa un novo obradoiro formativo para o fomento da promoción turística. Trátase dun proxecto pioneiro dividido en 2 módulos, marketing turístico e guía turístico especializado na comarca. Consideramos que é moi importante tamén ter guías especializados para que podan mostrar os nosos recursos a todos os que veñen de fora a visitarnos. Eso por unha parte, os guías turísticos, e por outra, a nivel de marketing, tamén é moi importante diseñar estrategias para promocionar e para comercializar os nosos produtos e os nosos recursos. O obradoiro marca como reto saber determinar cales son os obxectivos da estrategia turística da zona e ensinar os futuros profesionais do sector a traballar en equipo, unidos baixo un obxectivo común. Aquí, os 9 concellos funcionan como un equipo. É o que nos diferencia. Aquí temos que facer o mesmo, traballar en equipo. Por eso, este programa ten un aspecto diferente a moitos outros programas que se podan impartir por aí, que vai estar coordinado desde o minuto 1 co Departamento de Turismo. O primeiro que lle trouxemos aquí foi o Plan Estratégico de Turismo, que está en vigor a día de hoxe. O obradoiro vaise celebrar na Casa da Cultura de Ribadumia. O alcalde da localidade salienta a súa utilidade para o conxunto da comarca. Este tipo de cursos que son moi importantes, sobre todo para, ten un obxectivo, non, que é a inserción, é unha oportunidade tamén laboral, o que se pide, é que se poidan formar persoas que cada día son máis necesarias. Este tipo de cursos, no día a día, e sobre todo co que estamos a vivir, son necesarios, sobre todo para poder promocionar e para poder orientar perfectamente o turismo. En total, nesta acción formativa van participar estes 16 alumnos que recibirán formación durante os vindeiros 12 meses.